imposible, isto non damos feito, é imposible, non se pode estar en todos os sitios. Isto... Ei, hola, hai tantas cousas que se organizan en Barcelona desde setembro para co, cada semana se fain eventos nos que a xenda non che chega, non podes ir a todos os sitios, non podes, hai moitísima, desde setembro para co, a Galegada de Barcelona, estamos facendo tanta actividade cultural aquí en Barcelona que isto non hai maneira de... cousas preciosas, cousas ben bonitas, que por outro lado non podes ir a todo, pero é maravilloso que haxa toda esta actividade, toda esta forza, estas ganas de expresarse, de expresar a nosa cultura. Isto é maravilloso, isto está moi ben. Mira, hoxe mesmo, hoxe, día 23, mércores 23 de outubro, ás 5 da tarde, na biblioteca de Nou Barris, que é un barrio de aquí de Barcelona, Nou Barris, os Furafollas e a Biblioteca Sabela Labraña vamos a contar contos en galego e catalán. Estades todos convidados, avós, aboas, pais, nais, nenos e nenas, todo o mundo, vai gustar a todo o mundo e vadelo a pasar moi ben, digo por experiencia propia, é moita risa, vive. O sábado, o día 26, o sábado presentamos un libro de Anxo Rabuñal, ás 5 da tarde, presentamos o libro de Anxo Rabuñal, coa compaña o Germán Labrador máis Xesús González Gómez, presentan un libro, un ensaio de O pintor e a vida moderna, Anxo Rabuñal. Este é un evento importante, que non falte ninguén. Todos os galegos de Barcelona hai que estar nesta presentación, acompañando a Anxo Rabuñal, a Germán e a Xesús. Hai que estar aquí. Importantísimo, no Ateneu Roig. Por favor, En cuanto acaba a presentación do libro, sigue ca tabernada, a taberna da parroquia. Empanada, licor café, festa, contos, poesía... Esta tabernada é impresionante as cousas que pasan e ademais todas son sorpresas. Hai un micro aberto onde a xente que ven pode falar, expresarse os seus sentimentos, a súa historia, curtiño, pero non vos perdades isto da tabernada, isto da taberna da parroquia é maravilloso. E aí nos xuntamos moitas galegas, moitos galegos para socializar, para falar das cousas, dos problemas que temos en Galicia e as solucións, ou aquí en Barcelona, e falar de un gran momento a tabernada, impresionante, non faltedes. Isto será este sábado. Hoxe, contos, o sábado, pero os xoves, isto teño que dicilo, os xoves, cada xoves, xuntámonos no Ateneu Roig, un mundo de galegos e galegas, uns para bailar, outros para tocar a pandeireta, outros para organizar libros da Biblioteca Sabela Labraña, e aí xuntámonos un montón de xente. E este xoves desta semana, este xoves, vamos ter unha sorpresa. Este xoves que é mañá xa, temos unha sorpresa. Pois que viñades o xoves aí alrededor das 7 da tarde, xa veredes, na Biblioteca Sabela Labraña, sorpresa. Hasta logo, vou mirar a xenda como a teño, Dios mío, que é imposible.